Na próxima década a Unión Europea va a endurecer moito os niveis de produción de lixo entre os países membros, entre eles precisamente España. Unha das solucións é a reciclaxe e unha desas solucións chamase compostaxe, popularmente o plan de compost. Hoxe, aquí, en Contrastes, falaremos da situación do plan de compost en Pontevedra e provincia. Ata agora mesmo. Benvidos dende o Pazo da Cultura, auditorio principal do Pazo da Cultura de Pontevedra. Arrancamos unha nova entrega, a número 26, por certo, xa desta tempada de Contrastes. Hoxe para falar dun tema que está moi a flor do pel, que é precisamente a cuestión do compost, ou da compostaxe, se vostedes preferen, relacionado, vencellado co que decía na intro hai unos instantes, e que certamente a Unión Europea cada vez máis vai exixir aos países membros, entre eles España, que reduzamos considerablemente a produción de lixo. Hai que traballar novos eidos e, evidentemente, un deles é a compostaxe. Pero a cuestión aquí hoxe é revisar cal é a situación do plan de compostaxe, ou se vostedes prefiren, e como é tamén coñecido, o plan Revitaliza, que está a desenrolarse na provincia de Pontevedra, e con particular, tintes informativos na cidade, na capital da provincia. De feito, esta mesma tarde, por exemplo, cando estamos a gravar este programa, están a piques de comenzar a funcionar novos composteiros non exentos de certa polémica en torno seu, precisamente en Ponte Boleira e tamén na cidade da Pedra. Bueno, de todo iso e de outras cousas imos falar cos invitados de hoxe, que son, paso a presentarlles, primeiramente, César Mosquera, vicepresidente da Deputación Provincial de Pontevedra e concelleiro do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Pontevedra. Benvido, César. Que tal? A súa estrea, por certo, aquí en Contrastes, e de César a César, porque aquí temos precisamente a César Abal, que é concelleiro do Partido Popular no Concello de Pontevedra. Benvido tamén, César, na túa estrea. Aquí temos tamén con nós o que poderíamos considerar, eu chámolle algo así como o gurú técnico do Plan Revitaliza, o asesor precisamente do Plan Revitaliza, Carlos Pérez. Que tal, Carlos? Benvido. Moi ben, gracias. Un home con unha longuísima experiencia precisamente no tratamento do lixo e traballou ademais en moitas facetas, non só precisamente na compostaxe. E finalmente, Juan Manuel Loureiro. Que tal, Juan Manuel? Benvido. Bello coñecido, no seu caso é a terceira vez, coido, non? Sí, a terceira, sí. Terceira, veterán, por tanto, que está aquí connosco en Contrastes hoxe para falar na súa condición, precisamente, de presidente da Federación de Asociacións de Veciños Castelao de Pontevedra, porque a veciñanza ten moito, e de feito está dicindo moito, con respecto precisamente ao desenrolo do plan de compost. É un debate, así que pido encarecidamente que, por favor, sexan intervencións breves. E vou permitir que fagan vostedes intervencións e interrupcións entre vostedes, mentres todo se desenrole, que estou convencido que se desenrolará de xeito absolutamente educado e armonioso, como non pode ser de outro xeito. Cuestión inicial. Como xuzgan vostedes que están a desenrolarse actualmente o plan de compostaxe na provincia de Pontevedra? Na provincia de Pontevedra, inicialmente. Logo falamos da cidade de Pontevedra. Señor Mosquera, na súa condición de vicepresidente da Deputación Provincial. A nos gustaríanos que fora todo máis rápido, pero as cousas hai que poñerlas en contexto. E o contexto é que, por exemplo, no anterior mandato da Diputación, co señor Louzán, pasou 4 anos intentando impulsar un plan de residuos e ao final quedou en nada, non nin tan siquiera empezou. E as experiencias que hai, pois, en Austria, en País Vasco, en Cataluña, en Italia, pois, de que temos un ritmo elevado en comparación a outras áreas. Nestes momentos hai 36 concellos adheridos, hai 26 que teñen composteiros comunitarios, hai xa moitos miles de persoas que están compostando, concellos que están adheridos.
bueno, o que digo, non gustaríanos sempre que as cousas se poden facer de hoxe para mañán, e a veces incluso de hoxe para onte, pero bueno, realmente obxectivando, pois estamos nunha situación, digo, bueno, todos os que veñen, os profes que veñen agora á Facultade de Compostaxe, etc., pois nos están mandando feedbacks e mandando información de que realmente estamos indo a un ritmo que inclusive sorprende pola velocidade. Nos gustaría máis rápido, creo que vai dunha maneira razonable. En canto ao funcionamento, pois é curioso, non? Que prácticamente non houve ninguna incidencia, ningún problema, non? Curiosamente, colocamos 61 composteiros comunitarios en toda a provincia, como digo, en 22 ou 23 concellos, ahora vamos a ampliar, e resulta que non houve problema ningún, seguiu sumindo o protocolo, hasta que, bueno, alguén quixo que houbera problemas, non? Pero realmente é curioso que haxa 61 que non hai ningún problema, e depois resulta que nos 62 empeza a haber todos os problemas do mundo. Cando se fixe exactamente igual que nos anteriores, non? Vale, eu creo que está indo, xa digo, non é por autogabanzo, porque sea responsable o que sea, senón pola información que están dando todos os que veñen aquí, que realmente está indo francamente ben, máis, non só iso, senón que nos están pedindo pois diputacións do PP, como de Cuenca ou de Cáceres, o que sea, información, que vayamos ali, xornal, viñeron aquí, estuveron mirando, están estudando moi seriamente. Cando di vostede que hai alguén que de repente dixo que houbera problemas, refírese concretamente a alguén, a un partido, a unas siglas políticas, a alguén en concreto? Sí, pero bueno, non sei se estamos adiantando, non? Non pasa nada, o debate vai a estar permanente. Sí, pero pasou igual que, por exemplo, cos lombos, o sea, pedimos na Diputación, pedimoslle aos concellos que dixeran onde quería colocar lombos, piden, non sei se 48 concellos, a mitad do PP, colócanse, non hai ningún problema. Donde hai problemas? En Pontevedra. E montan manifestación, incluso aquele famoso rural existe, que parece que agora deixou de existir, etcétera, etcétera, non? Que curioso, non? Aparte sempre que as mesmas persoas que viña a forza política por atrás, pero bueno, que decir, tomámoslo como título de inventario, non creo que teña maior trascendencia e que vamos, creo que é un erro, non? Porque se chegamos a que nestes momentos, porque antes non, te dixeche que era a Unión Europea, non, pero non é a Unión Europea, eso está transcrito, esa é a Lei 22 2011 de residuos, xa ten anos, que obriga a unha serie de cousas, e que a parte di expresamente que hai que fomentar, as autoridades teñen que fomentar a compostaxe individual e comunitaria, as dúas. Dío claramente unha lei, está o PEMAR, que aprobou o PP no ano 2015, está, etc. Non é só, é que é legislación do Estado da Xunta. Vale, señor Abal, por alusións, evidentemente, na rolda inicial ya de toma de contacto co asunto. Adiante. Muy bien. Decía el señor Mosquera que en la ciudad de Pontevedra, bueno, yo conozco la ciudad de Pontevedra, la provincia no tengo mucho conocimiento, pero si todos esos problemas surgen en Pontevedra y no en otras ciudades de la provincia, yo entonces me haría la reflexión de que el problema es de quién gobierna. En concellos de Marín, que gobiernan gobiernos del Partido Popular, se instalan lombos, como decía el señor Mosquera, sin problema alguno. ¿Qué hay que hacer? Hay que hablar con la gente, hay que dialogar y decirles muy bien lo que se va a hacer. Aquí en Pontevedra, ¿qué está pasando? Se está gobernando de espaldas a la ciudadanía. Esto viene siendo una constante, esto creo que le pasa a cualquier gobierno cuando lleva ya 20 años de alcaldía. Esto creo que es una constante, ya da igual las siglas y las ideologías. En el caso concreto del compostaje lo estamos viendo como unos vecinos salen en Eduardo Pondal simplemente a pedir que le reciba un concejal, por favor, un concejal, no va nadie y lo que le mandan son 3 patrullas de la policía local. Esto está pasando en esta ciudad, esto está pasando en Pontevedra, esto si hubiera pasado en cualquier otra ciudad, yo creo que no pasaría por este gobierno, que insisto, lleva 20 años de gobierno y ha perdido el contacto con la realidad. Y por otro lado, yo quería añadir que si tan bueno es el compostaje comunitario, me gustaría que me explicaran qué compostaje comunitario está haciendo la ciudad de Vigo, por ejemplo. Vale, será outro dos asuntos, outro dos eidos deste debate. Seguimos ca rolda inicial de intervencións. E logo fago aberto o debate, vostedes poden intervir e interrumpirse. Por favor, Juan Manuel Loureiro, e remato con Carlos desde o punto de vista técnico. Moi ben, a ver, nos como Federación de Veciños este tema se debatiu moitas veces, incluso por as asociacións, ao principio tivemos incluso posicionamentos bastante encontrados polas xuntas directivas das asociacións, pero ao final entendemos que o proxecto en sí é un proxecto que é completamente válido,
é un proxecto que realmente é o que pensamos que é dos mellores que podemos ter. Existen outros sitios digamos, con proxectos parecidos ou similares que xa están máis avanzados. Por exemplo, algúns sitios xa están plantando, e non lo dirá o mellor o maestro composteiro aquí, que hai incluso sitios nos que xa levan plantando romero, tomillo e todo isto alrededor para que incluso se poida, digamos, os veciños facer outro tipo de aproveitarse de aí cada vez que van ao composteiro para despois facer comidas e cousas destas. Quero dicir que o proxecto en sí non ten ningún problema. Quizás o que sí hai que darlle a razón neste caso ao concelleiro do Partido Popular, pois é que igual o compromiso que había adquirido o goberno municipal de darlle información aos veciños e ás veciñas antes de poñer un composteiro destes, pois é moi fácil. Por exemplo, a nós nos están chegando preguntas de, a ver, eu como fago? Que teño que levar a ese composteiro? Podo deixar a bolsa de plástico? Non o podo levar. Quero dicir, eso é o que nós votamos de menos. No resto, estamos completamente de acordo co proxecto. Por tanto, de acordo co sistema, discrepancia con respecto á xestión de determinados aspectos, a xestión digamos. E a execución do entre esos aspectos nos que están vostedes en desacordo, porque é evidente que rachou incluso alguna asociación veciñal, no caso da cidade de Pontevedra, do Concello de Pontevedra, ten que ver co feito da elección, da decisión e da elección dos lugares onde se poñen os composteiros? Non, eu penso que quizás o que está fallando neste proxecto é a necesidade de que vai avalado por firmas das persoas. Exactamente. É dicir, nós entendemos, e así xa o transmitimos ao goberno municipal, aquí non se trata de poñer a ninguén contra ninguén, vale? Isto é un proxecto, é unha decisión de goberno que nós apoiamos desde o primeiro momento. O vicepresidente, cando presentou o proxecto no Carlos Oroza, concretamente, nós lle dixemos que estábamos completamente de acordo con o seu proxecto. O que pasa é que nós o que non entendemos é por que é necesario poñer nun papel 40 asignaturas, 50 ou 60. Nós entendemos que o proxecto ten que seguir para diante, porque, como ben sabe, temos falado algunhas veces, Carlos, nós confiamos ao 100% no proxecto. Quizás a pega que lle estamos vendo é a forma de execución e de desenvolvemento a ese, que é susanable, é dicir, que ao final de todo é que sí que imos a chegar a ese proxecto, pero na forma de desenvolvelo temos aí o atranco. Rematamos a toma inicial de posición con cada un de vostedes, co gurú, digamos, do técnico, o asesor do Plan Revitaliza, Carlos Pérez. Eu cada vez que digo gurú noto a súa mirada aquí clavada. Pero é que é certo, Carlos. Cal é o seu xuizo, independentemente das cuestións políticas, que non é seu, cal é o seu xuizo con respecto ao desenrolo que está a ter o Plan Revitaliza? Fagolle a pregunta non só dende un punto de vista de Pontevedra, sino tamén do resto dos concellos, que ademais, moitos deles están a vernos hoxe aquí, porque Canal Rías Baixas, afortunadamente, ten moita audiencia en toda a provincia, por exemplo, no Salnés. Como está a desenrolarse, en xeral, na provincia de Pontevedra? Ben, na provincia de Pontevedra estamos en 36 concellos ahora mesmo, en 24 deles con instalacións. O plan contemplaba, porque, vamos, é un diseño basicamente meu, non? No sentido técnico, que, como son elementos novedosos e que entonces poden crear certa alarma, non? Porque son elementos novedosos moi preto da ciudadanía, en rúa pública, e entonces, claro, comprendo, eu como ciudadano tamén me preocuparía. Entón, desenvolveuse primeiro en unha primeira fase que era, digamos, como difundir que eso non ten problema. E a mellor forma de difundilo é colocalos e ver se ten problema. Porque eso sempre estás a tempo de quítalo. Se algo que está realmente mal crea problemas, outra cosa mariposa, que é o seu, non? Eso que chamamos fase 1, que foi, digamos, moi tediosa, porque, claro, primeiro tens que convencer a xente, convencer os concellos, decirlle a ver se queren vir, montamos un viaxe para que o veran en sitios onde están xa montados, montamos un viaxe bastante, que foi, ademais, me pillou bastante recén entrado. No, Italia non, eso foron despois eles. Foi a Navarra e foron un autobús de 60 plazas con xente do PP, do Bloque, do PSOE, de todos os colores, non? Para que miraran en outros sitios. Mirar en outros sitios é interesante porque ves o que hai, pero non é o mismo que miralo na túa casa, na túa porta. Entonces, eso foi, digamos, como un paso previo ilustrativo. Onde nos xogamos o tipo foi en instalar os primeiros. Tivemos moitas dificultades,
en concellos incluso con concelleiros moi proclives, moi xa de coñecedores do tema, e que a tendencia, que comprendo que é humana e natural, é eso, por si acaso, ponmo lonxe, escondido, nunha esquina e tal, que é contradictorio coa propia esencia do composteiro, que precisamente busca elementos de cercanía, que o cidadano non teña que camiñar moito para ir a levar o sitio, o lixo ali, en este caso orgánico. Entonces, nós non podíamos consentir eso, fomos bastante radicales. Vale, se queres non o montes, pero se o montas, tes que montalo, si é mellor nunha plaza central que non sea unha lateral. Si dentro da plaza é nun lugar ben céntrico e visible, mellor. Si está ao lado dun parque infantil, mellor. Por qué? Porque teníamos confianza en que eso non tiña problema. Pero a forma de patentizar que non ten problema é poñelo e ver que problema crea. Eso foi a fase 1. Foi unha fase delicada, tediosa, digamos que no primeiro que montamos... Ainda estamos en esa fase 1 en moitos sitios. Non, agora estamos xa. No, bueno... No caso da cidade de Pontevedra. Sí, pero unha fase 1 avanzada, quero dicir, xa con instalaciones e con criterios xa formados ao respecto, xa a favor ou en contra, non? O primeiro que montamos, a xefa de cociña do príncipe Felipe, ahora xubilada e ahora amiga, pero entonces directamente mandounos a Lama, que eu non sabía porque nos mandaba a Lama, despois me enterei que había un penal na Lama, non? Pois mandounos a Lama. Despois, sin embargo, foi unha das primeiras promotoras de os cociñeiros e cociñeiras, vamos a levar ali porque eso está ben. Tamén é verdad, sendo honesto conmigo mesmo, que o tiñamos colocado nun sitio porque era a nosa primeira aula e estaba xusto debaixo da ventana de onde teñen os vestidoiros os cociñeiros e as camareiras e tal, e entonces o cambiamos. E o cambiamos pois 7 metros máis para baixo, 8 metros máis para baixo. Ora, en Príncipe Felipe hai 3 centros. E entonces, bueno, pois tuvemos ese feedback. No verao había moscas, sí. Claro. Ratas nunca houbo. Das ratas é unha cousa que solo se comenta aquí, en ningún lado do mundo co compostaxe se fala de ratas. Aquí é estrictamente novedoso de Pontevedra e sorprendente para mí. E o das moscas, sí, o das moscas é algo inevitable, consustancial á propia temperatura. Curiosamente, hai xa ou non compostaxe, en inverno non hai moscas, e en verao hai moscas. Hai xa ou non compostaxe é unha cuestión esencial. Entón, tivemos bastantes discusiones ali. Pois antes non había moscas, os veraos de antes non había moscas, non había moscas. Bueno, pois entonces o que fixemos foi, profiláticamente, cambiar todas, non tiñan mosquiteros nas ventanas, fixemos todo, puxémoslle captadores de moscas destos de tubiño azul eléctrico para tal, e estaban contentísimos. Entonces, esa cuestión de instalación é, se algo é bo, e o demostra funcionando, e se é malo, e o demostra funcionando. De acordo. Esa foi a fase 1. Vale. A fase 2 é máis delicada. É máis delicada, de seguido entraremos en explicacións nese intre. Antes que nada, que pensa a Rúa? Vamos co que recolectamos en xeral entre cidadáns. Logo temos unha segunda enquisa especialmente situada, claro, en Eduardo Pondal, onde precisamente esta tarde están a instalarse, a entrar en funcionamento un dos 2 novos composteiros aquí na cidade de Pontevedra. Pero, en xeral, a xente, como sona eso do compostaxe, do compost? Imos a calle. Eu estou de acordo que os poñan, porque pareceme unha cuestión de saúde ambiental, máis ben, non? E de unha cuestión de futuro, vamos, porque é o que se facía tradicionalmente, era positivo, non creas contaminación fronte aos cheiros reais que saen ás veces do outro sistema, non? E se ainda por encima hai participación da xente, pois contribuiremos todos a que a natureza se cuide mellor, non? Bueno, eu penso que temos que aprender a reciclar e a vivir de outra maneira, que isto de alguna forma ten que cambiar. Que o mellor é millorable? Pois posiblemente sea millorable, pero que é unha opción moi válida. Eu traballo en frente dun composteiro e a mí non me cheira, ni me perxudica, ni nada. Hombre, pues que es una manera de no tirar tanto desperdicio y de aprovecharlo de otra manera, de reconvertir. Hombre, eso está muy mal. Es una cosa que huele mucho, hay mucha bichería y eso es perjudicial para la salud. Tanto para gente mayor como para niños, que por aquí siempre hay muchos niños y mucha gente mayor y bueno, para todo el personal en general. Yo las veces que tengo venido no, nunca noté mal olor. No, a mí no me genera ningún problema. Lo de las ratas y eso, a ver, ratas hay en las alcantarillas también, no sé.
Es en general, a mí ni me va ni me viene, o sea, ni me parece bien ni me parece mal, no me molesta, sinceramente, tampoco. Es que lo acaban de poner hace 2 días y cuando venga el calor, no sé, ahora hace fresco y no, pero cuando venga el calor no sé qué pasará. Me parece una buena experiencia, pero habrá que ver cómo funciona. Yo no sé, no vi ninguno, por eso estaba viendo este. Que sí, que me parece boa idea, me parece progreso e necesario, pero bueno, hai que mentalizar a xente. A última, esa señora estaba precisamente, supoño que introducindo o, como se chama, estructurante, verdade? O estructurante que se pon despois de arroxar ese lixo orgánico, os residuos de comida e outros semellantes aí no composteiro. Como ven, hai de todo. Gravouse en Monteporreiro. Penso que preto de un dos postos, precisamente un dos primeiros composteiros que se situaron nesa urbanización. Porque certamente despois a intención do goberno municipal de poñer máis quedou freada pola resistencia ou pola oposición de veciños que exixen máis información ao respecto. Así que, como ven vostedes, temos unha percepción xeneral de que é bo, pero probablemente aínda falta información ou pedagogía ou non sei o que falta, pero algo falta. Entón, plantexo precisamente agora dende o punto de vista da cidade de Pontevedra e de un debate tamén que de algún xeito já asomou. Compostaxe comunitario ou individual? Porque vostedes me parece que están polo compostaxe individual. Por qué? Por el momento, porque es el caso de éxito, es el caso que está promoviendo Sogama, es el caso que estamos comprobando que en los ayuntamientos que lo aplican sí reducen los residuos orgánicos, es el caso contrario al Pontevedra y a la provincia de Pontevedra, donde estamos mandando más residuos que nunca a Sogama, a pesar de todo el plan de compostaje. Este dato tuvimos que pedirlo vía Parlamento de Galicia, porque la Diputación se negaba a dárnoslo, incluso dio datos falsos el señor Mosquera en rueda de prensa, lo digo aquí delante, porque tengo los datos, aquí tengo copia por usted, señor Geralde, si los quiere, y por eso apoyamos el compostaje individual, porque es el que funciona, el que se ha hecho toda la vida en casa, porque tienes tu huerta y el compostaje lo vas a usar en tu huerta. Aquí el compostaje comunitario, aprovecho, y que nos lo explique el señor Mosquera su brillante plan, ¿qué va a hacer cuando todo ese compostaje esté en funcionamiento, todas esas toneladas estén en funcionamiento, ese compost, qué piensan hacer con él? Hay un plan de comercialización, de usos... A ver, eu comprendo que teñades un problema serio, non? O señor Jacobo Moreira chegou a dicir que o compostaxe individual era algo moi malo que era volver ao porquiño, está aí nas hemerotecas. E tendes uns asesores francamente malos, eu lamento moito que teñades ese problema cando, repito, o PEMAR do PP e demais expresamente di que hai que potenciar o compostaxe individual e o comunitario, as dúas cousas. O que pasa é que cada un ten a súa escala. Entonces, en unhas zonas, o sea, a ver, poño un exemplo, non se pode levar uns zapatos, coller un tráiler para levar uns zapatos, nin coller unha moto para levar unha carga de 20 toneladas, cada cousa o seu. Entonces, cando sexa unha solución individual, o sea, con finca, etc., ou incluso no urbano, cando hai esa limitación individual, en eso estamos. Pero cando haxa bastante máis densidade de población, pois é comunitario. Iso é o que está, universal e demais. En Galicia hai 3 concellos que teñen composteiros pagados polo Ministerio de Medio Ambiente, xa hai anos sonando o PP, que son Allariz, Cerdedo, Cotobade e San Sadorniño. Xa teñen composteiros comunitarios. Santiago ten composteiros comunitarios. Cerdedo Cotobade está para colocar composteiros comunitarios. Por que? Ti tes unha agrupación de casas ou tes un restaurante ou tes algo e hai que facelo, non? Ben, o de antes, é que aí hai unha dicotomía entre Loureiro e Cesareval bastante forte, non? Loureiro defende que se coloca o que dixo, a crítica era que se coloca o compostaxe comunitario. A crítica é a xestión, non a filosofía. Sí, non, pero cuidado, a crítica era que se faga sin recoller firmas, que se estenda, porque se cree no proxecto. Claro, e a crítica, o sea, a outra é totalmente contraria, que resulta que se recollen firmas, se reúne a xente, se lle explica, en reunións abertas, e, polo tanto, que non está informado porque non quixo.
Claro, pero vostede sabe que a xente non é moi de ir a esas cousas. Bueno, pasou coa penalización, coa reforma urbana, pasou tantas veces. Mira, pero Eugenio, ti que sabes, digo, non sei se vale a pena usar esta experiencia, ti sabes que cando foi a penalización de Daniel de la Sota Peregrina, eu fun, negocio por negocio, a falar con todos a que fora unha reunión que opinaban. En concreto, en Radio Pontevedra, estabas ti. Vale, despois de eso, e de facer unha reunión, e de votalo ali, resulta que tuven que escoitar que non houbera participación, que non había información, que non sei canto, verdad? Estáse reproducindo mismo. En Eduardo Pondal hubo, en Monteporreiro igual, hubo unha reunión ca directiva da asociación, unha convocatoria pública en prensa e máis nos portais, foron ali a explicar e a todos que quixeron ir, de feito, José Luis Martín, por exemplo, foi, e outra xente foi, convocada por ese medio, e igual, que sempre ha de haber un que di, eu non me enterei, falta de información, que mono queda disimular a oposición na falta de información. Iso é un truco moi bello, absolutamente bello. E o de recibir, pode dicir unha cousa, vai ao teu registro e verá que non hai ninguén de Eduardo Pondal que pedir unha entrevista con un concelleiro. Ninguén. Manda un escrito dicindo que se opoñen a ubicación. Si le mandan el escrito, ¿lo van a recibir? Que manden. Pues este viernes tenemos que interpelar al alcalde para que reciba a los vecinos. No. Porque yo sé de cantidad de veces, incluso pidiendo la palabra en el pleno, que se le ha negado a los vecinos. No hay ninguna... Si usted dice aquí que hubo un escrito, lo recibe, yo ahora mismo, y aquí no estoy viendo la tele, muy bien, vecinos, ¿dónde está la cámara? Metan un escrito que según el señor Mosquera, el señor alcalde, les va a recibir. É que o escrito fixo el, Outra cosa. O que presentaron engañouse. Outra cosa, porque a lo No, mejor... engañádonos moito. Perdón, fixo quen? Que fixo César Abad? Sí, no, fixo Pepe, sí. Entonces, engañástelos, en vez de decir o escrito, pero vimos unha entrevista, resulta que pedís outra cousa. O que quería decir é que, a diferencia daquela época, César, a Federación de Veciños Castelao sempre apoiou eso porque entendía que ese era o modelo de futuro. E nós repetimos outra vez que aquí é onde que irades. Nós apoiamos o proxecto. Se necesita, digamos, explicarlle á xente o que ten que facer, como hai que facelo. Carlos, perdona que te tutee, pero xa o temos falado varias veces e o temos falado moitas veces. Hai que facer desde o principio, antes, nos barrios, o que hai que facer é explicarlle á xente como vai o proxecto. Se teño que levar unha bolsa de plástico, que fago ca bolsa de plástico? Vale. máis pedagogía. A esa señora diámoslo con un caldeiro. Perdón, pero hai algo inexcusable. Na televisión privada é inevitable. Chámase publicidade. Porque fóronse 25 minutos de debate. Bueno, exactamente 26, que levamos 26 minutos. Así, rapidiño. Así que, de seguido, o segundo bloque de contrastes. Ata agora mesmo. E seguimos, contraste, segundo bloque, hoxe falando da situación do plan de compost na provincia de Pontevedra, particularmente tamén aquí na capital da provincia onde nos atopamos. Lembren, dende o Pazo da Cultura, auditorio principal do Pazo da Cultura de Pontevedra, con César Mosquera, César Abal, Carlos Pérez e Juan Manuel Loureiro. Falando da situación e falando concretamente tamén de que dificultades están ou non a atoparse para o desenrolo do plan, e particularmente no caso da cidade de Pontevedra. Falaban hai un intre, intercambiaban opinións e críticas César Mosquera e César Abal a propósito do caso concreto de Eduardo Pondal, onde precisamente esta tarde é unha rúa céntrica da cidade de Pontevedra, ni Eduardo Pondal, pero digo para os que están a vernos fora da capital, onde esta tarde estrelouse un dos dous novos composteiros, quería decir, na cidade. Concretamente, nun punto onde xa se atopaba outro e que xenerou diversidade de opinións, o que citaba recentemente César Abal e respondía César Mosquera. Imos ver o que decían dous representantes vecinais a propósito deste asunto. Yo manifiesto mi descontento ante este despropósito del ayuntamiento porque si queremos reciclar, reciclemos aceite, señor alcalde, reciclemos pilas, que yo no veo reciclaje de pilas por ningún lado, y reciclemos residuos orgánicos en contenedores herméticos para toda la ciudad, no solamente aquí, porque la Asociación de Vecinos Eduardo Pondal, que es de su partido político, y me voy a meter donde no me llaman, ahí usted agarró sus 44 amigos, ¿verdad?, con el detrás,
Así vamos a ser directos, y ahí dijo, bueno, aquí tenemos a favor y vamos a colocar aquí. Pero no me coloque uno, me va a colocar 30 composteros para 44 vecinos, que de verdad son los que van a compostar. Creo que casi ya les toca a uno por vecino. Yo no sé por qué no compostan en sus casas. La opinión que tenemos respecto a la colocación de estos composteros en el medio de la ciudad es porque se considera que aquí se pueden poner, y no en la herrería, por ejemplo, sin ir más lejos. En cualquier calle céntrica, si es una cosa que no huele, que no tiene ningún tipo de problema, se puede poner en la calle donde está Zara, por ejemplo, en Benito Corbal, en las principales calles de la ciudad. Pero me da la sensación de que no va a ser así, tengo un presentimiento de que no va a ser así la colocación de esos composteros. Me da la sensación que solo aquí, que nos tomaron de tontos, ni nos han preguntado ni consultado, solo se han puesto a través de una asociación totalmente politizada, ¿entiendes? Con la firma de 40 personas han puesto esto, y con la firma de casi 700 que tenemos se niegan a retirarlo. Entonces que me digan cómo si con 40 firmas se ponen y cómo con casi 700 no se sacan. A mí es lo que me tienen que explicar. Bueno, estas dúas opinións de representantes vecinais que están a recoller esas firmas sirven precisamente para abrir, desbastar varios ángulos con respecto ao asunto. Primeiro deles, somente foron 40 firmas, non sei se ten vostede coñecemento ou vostede como presidente... Inicialmente foron 44, debe haber 115, unha cousa así. Debe haber xa. Outra xente que está aportando que non... Vale, e que está a pasar? É dicir, o movimento vecinal, unha pregunta probablemente para vostede, está a soportar esa presión ou non? Porque dá a impresión, claro, como que pasou, por exemplo, en Monteporreiro, que rachou polos aires, aparentemente, a Asociación de Veciños o Mirador, que é o interlocutor lóxico, entendo, do Concello de Pontevedra, ata que de repente aí pasou algo, viuse superada polos acontecementos. Se está a levar ben isto ou non? Cando falaba vostede da xestión precisamente da colocación dos composteiros. A ver, eu en primeiro lugar quería decir unha cousa. O movimento veciñal está acollido, está amparado por lei. É dicir, eu sí que teño que non estar de acordo co que acabo de escoitar, porque Eduardo Pondal, a Asociación de Veciños Eduardo Pondal, forma parte da Federación de Veciños Castelao. E me consta que non está politizada, é dicir, aquí está totalmente regulado os procedementos. Cada X tempo, cada asociación ten o seu tempo, e hai elección. Se alguén considera que non está representada, que se presente, pero que non se pode facer é decir que os compañeros están politizados ou non están politizados. Porque eu tamén podía decir o mesmo desa señora, independentemente de que a Asociación de Veciños Eduardo Pondal ten os seus tempos para que haxa candidaturas a eleccións. Están legítimamente, digamos, avalados pola legislación que é a Lei de Asociacións de Galicia do ano 2000. Vale? A partir de aí, que eu sepa, a Asociación de Veciños Monteporreiro non forma parte da Federación de Veciños Castelao, pero sí que colaboramos moi a miúdo, por unha serie de circunstancias do pasado. Sí, do pasado. Vale, pero nos consta que a Asociación de Veciños de Monteporreiro sigue funcionando. Outra cousa é que, como en todo, pois hai unha xente que non se sinte representada e se busca unha serie de cousas. Eu iballe preguntar precisamente ao concelleiro do Partido Popular, hombre, si quere que os concelleiros sexan do partido que sexan, teñan que atender a unha persona determinada cada vez que ten un problema, home, eu entendo que non. Os cánones están aí, de momento existe un regulamento de participación ciudadana. Perdón, un regulamento de participación ciudadana que está débil, pero está aí, entón eu digo, a ver, aquí que pasa? Que cada un, cando lle chove na súa casa, ten que ir ao concelleiro e o concelleiro ten a obligación de recibilos? Non, hai uns cánones oficiales. Se non están de acordo ca xunta directiva de Eduardo Pondal, de Monteporreiro, de Campolongo, que eu tamén son... É que, de feito, en breve vai tocar a vostede. Exactamente, que a mí me toca no mes de... A próxima etapa, creo, non? A mí me toca no mes de xullo, quero decir que o que queira presentarse, que se presente, vale? Pero de aí a decir que están politizados, eu entendo que os membros das xuntas directivas están totalmente legitimados para facer, e me consta que houve asambleas para falar deste asunto dentro das propias asociacións. Que pasa? Que moitas veces a xente, con todos os meus respetos, os veciños che din, xa estás ti que xa me defendes. E ao final hai que tomar a decisión entre 30, 40 ou 50 personas que son as que asisten ás reunións ao mellor de 200 ou 300 ou 400 veciños. César. Sí, me preguntaba si tiene el deber un concejal de recibir a los vecinos. Por supuesto que tiene el deber de recibir... Digo individualmente, César. A cualquier vecino. Nosotros en el programa llevábamos compromiso 72 horas.
que en 72 horas cualquier vecino tiene que tener, si no es por un concejal, por un representante, tiene que tener atendida una respuesta. Por supuesto que cualquier vecino, para eso está el gobierno, para eso nos pagan a nosotros los políticos, para atenderlos, por supuesto. Respecto a las asociaciones, aquí nos conocemos todos y por supuesto que hay asociaciones afines, más afines, menos afines o nada afines. No, eso non te podo permitir, Bueno, sabes que non. pues luego si quieres entramos en más detalle. Non toca aquí, cando queiras miren, falamos. fíjense, aquí en Pontevedra ha pasado lo siguiente. El Concello ha encargado un contrato que se llama adquisición de composteros comunitarios en los barrios de Campolongo y de Monteporreiro, donde la asociación de Campolongo y la asociación de Monteporreiro pidieron los composteros. Sí, y en base a eso se encargó un contrato. Un contrato que una vez adjudicado, vaya por Dios, nos olvidamos de la obra civil. Nos olvidamos de la obra civil. Se dieron cuenta los técnicos municipales que tienen adquirido el compostero, pero eso genera un lisiviado, que el señor Carlos sabe muy bien, eso hay que canalizarlo y meterlo por saneamiento de alcantarilla. Vaya por Dios, tienen que hacer un negociado sin publicidad, están los composteros, el concurso parado 10 meses, 10 meses parado el concurso, se pierde un año y se comienza con el proyecto, todo el proceso terminado, empieza en Monteporreiro las críticas. Se ha comprado los composteros y la obra civil se ha hecho para dos barrios, Campolongo y Monteporreiro. Ahora no lo quieren, Campolongo y Monteporreiro. ¿Qué hacemos? Non é así, ¿Qué hacemos? Pues si que non é así, quiere usted aquí, non é así, si quiere usted aquí, Juan, puede decir aquí a los vecinos cuáles eran las zonas que usted había hablado con el gobierno del BNG en Campolongo. Puede decirlo aquí, porque hubo conversaciones y usted dijo que en Campolongo iba a haber composteros y que, y, bueno, pues puede usted hablar aquí con transparencia dónde eran las zonas. ¿Qué pasa? Le pasó de usted lo mismo que le ha pasado al dirigente vecinal de Monteporreiro, que los han dejado solos. Ustedes creían en el compostaje de buena fe, ustedes apoyaron el proceso de compostaje. Después de lo que sucedió en Monteporreiro, me pareció triste y lamentable, porque yo tengo buena estima con el señor Carlos Dieguez, cómo lo dejaron solo entre los vecinos. Ningún concejal del BNG subió a Monteporreiro, presidente del Mirador, de la Asociación Mirador de Monteporreiro. Ningún dirigente vecinal, ningún dirigente del BNG, dirigente del BNG sube a Monteporreiro a hablar con los vecinos. Dejan al dirigente vecinal solo. Está abierto. Solo. É que é absolutamente increíble a sarta de imprecisións, por non dicir mentiras que se soltan. Tengo aquí los contratos, O sea, resulta que non, é que non... o señor, primeiro, os composteiros comunitarios non necesitan unha tasa de saneamento. Necesitan obra civil. No. Que o diga o... Necesitan obra civil, pero non conectarse. Segundo, o despliegue de Monteporreiro paralizouse porque o pideu o presidente, máis apoio creo que xa imposible. Como? Como che digo, como está comunicado, é feito público. No, pero compraste el suministro y os olvidasteis de la obra civil, está en el perfil de contratante. Puede entrar cualquier ciudadano en la web. Está en el perfil de contratante. Hai que ler as cousas boas. Pero antes, por exemplo, é que é absolutamente genial. O sea, aquí resulta que unha cousa que se dixo antes, que está azuzando os veciños do Arro Pontal, que foi a policía. O sea, que uns veciños quentan a cabeza estes do BP, directamente reunidos no avenida, o que sea, quentan a cabeza e din, paramos a obra porque nos peta. Van ali, plantase parando a obra, e os operarios da tal chaman a policía vai ali e rexistra, e toma o dato. É que se non o fai a policía, incurren responsabilidade. Vale? Entón estamos perseguindo os veciños por unha obra que foi automática, por unha actuación que foi automática. Salió un vídeo deste que non tuvemos... Ademais, eu quería dicir unha cousa, César. É absolutamente incrível o que hai que escoitar. O composteiro que se inaugura hoxe en Ponteboleira, vale? Eduardo Pondal. Exactamente. Eduardo Pondal, nós somos os, digamos, os xestores da horta urbana que hai ali. E nós considerábamos, porque os propios, digamos, inquilinos ou familias que están ali na horta urbana podían aportar estruturante para eses composteiros. Entonces, nós non decidimos a ubicación, pero sí é certo que a Federación de Veciños Castelao considera que naquela zona é necesario un composteiro. Nós non decidimos o número, perdonar, pero creo que sí debo discutir contigo algo. Campolongo foi o primeiro en pedir os composteiros para Pontevedra, pero os tempos de que no decide é o grupo de goberno. Dicir, nós non quedamos en que íbamos... Isto non é unha carreira de velocidade, César. Isto non é unha carreira de velocidade, vale? Entonces, a mí non me metas cousas que eu non estou metido nese asunto. No, pero non digas o que digas, o que acabas de decir, eh? No, yo digo que digáis las ubicaciones. Por favor. Que los vecinos tienen derecho a saber las ubicaciones que tenéis pensado. ¿Están decididas esas ubicaciones? No, porque yo le he preguntado a la comisión... o gobierno municipal.
Perdona, as ubicacións, é que volvemos a ver. Sí, pero que precisamente, César, as ubicacións é un dos aspectos máis máis delicados do vamos a asunto. ver, aquí Carlos, Por lo que decía antes Carlos. Aquí Carlos le pode dicir que explicoulle hai un técnicamente. protocolo de actuación que quen non entra por el non ten composteiros. Nin concellos, nin veciños, nin asociacións, nin gobernos locais, nin nada. Vale? Entonces, quen decide a ubicación en función da xente que se compromou a compostar, técnicamente, e non un solo técnico, senón os técnicos que hai no Concello e na Diputación, que, por certo... Do Plan Revitaliza. Do Plan Revitaliza, que, por certo, de ser do millorciño que hai no mundo, vale? Entón, collen... Maravilloso. Hombre, non sei, se a Unión Europea reconoce, se outro non reconoce, resulta que tal, ves? É que vivir unha realidad paralela. Bueno, los datos de Sogama mandamos máis residuos que nunca a Sogama. Vale, Si eso es vamos el a ver. mejor plan Entonces, que Revitaliza. En función de que os veciños non teñan que andar máis de X metros, non? De centralidade, en función de topografía. Claro, non se pode, en función de que haxa agua para conectar, para que haxa o grifo. En función de outros deciden, isto é a ubicación tal. É propiedade municipal, non é, pódese colocar, o que sea. A intervención non é dicir, é propiedade municipal, pódese colocar ou dicir, busca outra. Esa é exactamente a intervención que hai. E non permiten outra, lóxicamente. Igual que para colocar un composteiro, din, hai sinaturas, hai compromiso da xente de aportar, non hai compromiso da xente de aportar, pasa, e se non hai, non o permite. Permítanme dúas aclaracións técnicas, porque non, ademais, que Carlos vaise aburrir, vaise marchar. Ya. Pasa que non podo participar. Non, é evidente, pero eu quero, de cando en vez, aproveitar a súa condición de asesor do Plan Revitaliza e de coñecedor desto de hai moitos anos e moitos sistemas de tratamento do lixo. Hai lixiviados, como dixo César Abal, procedentes dos composteiros, e dous, poden ser composteiros herméticos como plantexou unha das señoras que acabamos de ver e escoitar? A ver, a sabiduría popular é sabiduría popular, non? E ten dereito todo o mundo a decir o que sea, pero o sustrato de coñecemento ten unha base, digamos. Entón, digamos, por empezar polo máis grave, digamos, esa persona con toda a súa voluntad... Composteiros herméticos. Composteiros herméticos é unha contradictio in terminis, porque precisamente o compostaxe é un proceso aeróbico. Se o fas hermético, estás perdido. É dicir, necesita aire. Sí, claro. Entonces é unha contradición intrínseca. Eu veño do compostaxe industrial, é a primeira vez, eu son un profesional, estrictamente profesional. Non é que sea político, que non son apolítico, pero, digamos, non teño nada que ver coa política, non? E veño do mundo industrial, o sea, a primeira vez que traballo para unha empresa pública, sempre traballei para multinacionales, empresas, etc., en compostaxe industrial. Entonces, digamos, elementos que aquí se discuten en corpus de certo coñecemento non se discuten porque non há lugar. Comprendo que un ciudadano ten dereito a decir o que quera, pero non ten corpus de veracidade. Claro, pero ese cidadán non sabe, vostede sabe. No, claro. O que pido é que vostede faga pedagogía. Sí, pero aparte non quero facer sangue de ninguén. Non, eu esa non persona pido eso. ten toda dereito a decir eso, pero é unha persona ignorante extrema dese tema, non? Porque en ese caso concreto é o estrictamente contraindicado. O sea, un contenedor hermético para compostaxe é o que ninguén, nin o máis tonto do pueblo, indica. O composteiro tense que levantar. Ten que ter porosidade, nos de feito nos concursos indicamos incluso ou ben en industrial, que non existe eso en industrial, a nivel enerxético se colocan toberas e se colocan ventiladores para dar oxígeno, porque se non das oxígeno o proceso é anaeróbico e é cando hai cheiros. Pero claro, eso é como para facer unha tesis doctoral que non é este o foro, tal vez, non? Ese é o primeiro caso. E o segundo caso, lixiviaos, que é un tema máis delicado, digamos que o compostaxe é un proceso enzimático en fase acuosa. Si seca, non se produce. Pero se hai un exceso de humedad, lixivía, que eso é correcto. Simplemente, no coñecimento do proceso está no control do proceso. Entón, no caso concreto do compostaxe comunitario, está diseñado especificamente para que non produzca lixiviados e se os produce que sean de percolación, nunca de escorrentía. Quen se encarga de vixiar eso? Porque, claro, moitos dos que están a ver escoitar dirán, vale, eu que sei deso, eu que sei se é acuoso, non é acuoso, como vai ou deixa de ir. Supoño que son os mestres composteiros e composteiras, non? Eu creo que a única condición que lle puxen a César Mosquera cando me dixo si quería vir para aquí foi hai que formar personal técnico. Ese é o punto clave, porque en ningún sitio é moi fácil, digamos, elementos de inversión, que despois se teñen un coste de amortización, pero eso é o que fai todo Dios desde sempre. En cambio, elementos de fungibles, de mantenimento e de personal que debe estar, digamos,
sine die, o sea, sempre, é algo que é moito máis arriscado, claro. Elevamos 3 xeneracións entón, xa aquí, neses composteiros. esa foi a única condición que puxen, digamos, non negociable. Se me permitís, quería facer unha pregunta. Igual aquí o mestre composteiro por excelencia, o gurú, como ti lle chamas, non lo pode explicar. A mí me gustaría saber, creo que falamos varias veces, que lle quedara claro aos veciños, porque eu non fago máis que escoitar, por que non se poñen composteiros na Plaza da Peregrina? No, eso sí, de eso imos a falar. Me gustaría que explicara. Claro. Eu estou falando no meu concello, a mí me toca... Creo que é bastante sinxelo de explicar, porque non o explicaras unha vez, ten unha lógica moi fácil. Sí, hai elementos que teñen unha explicación técnica, como pode ser o dos lixiviaos, o dos cheiros é moito máis delicado, que é un tema que si podo evitar a falar del, evitarei, no? Pero isto... Sí, seino. E sei que xente fumadora morre de 100 anos sin problema de cancro e outros morren de cancro sin fumar. Hai que entender esas cousas en términos estadísticos, non? Porque senón, claro... Pero bueno, eso é un tema delicado, eu comprendo. Eso que me decías ahora, digamos, non é un problema estrictamente técnico, sino un problema logístico, de cálculo. Quere decir, non ten sentido poñer un compostero comunitario que ten un pequena, pero implica unha concentración nunha zona moi difusa de población. O mismo que tampouco ten sentido poñer nunha zona de población en altura, que hai moitísima población, entonces non ten sentido. Aí habería que facer unha recollida selectiva e unha planta, o que sea, non? Que é o modelo clásico, non? Entón, é unha cuestión logística, de regular medios e fines. Entón, na Peregrina, eu desconozco se hai moita población ali, en principio, a mí me encantaría facer unha peregrina. Me gustaría moito. E na herrería, o dito de outro xeito. Dixenxe peregrino, herrería, non, pero vai. Na peregrina me parece máis difícil. Vale o exemplo. Eu quero decir o seguinte, é dicir, están a vernos, non só en Pontevedra, están a vernos en Cambados, por exemplo, que ten unha zona peatonal e preciosa, ou en Vila García, ou en outras vilas. Nas zonas peonís, ou centros históricos, como temos nós na cidade de Pontevedra, é axeitado ou non é axeitado? Pódese ou non se pode instalar composteiros comunitarios? É o mesmo que xigante, que sería un problema de medida, ninguén colle un tráiler para ir recoller un periódico. Claro, pero ali vive xente, hai moito negocio de hostelería. Claro, entonces, en canto se chega a unha densidade, a ver, eu poño un exemplo para que se entenda. Aquí, por exemplo, o Sergas, que eu sepa, xestionado polo PP, pero bueno, o PP de Pontevedra é unha cousa por libre, falou con nos e quere meter tanto Montecelo como o Hospital Provincial a compostar, correcto? Ben, resulta que, feitas as contas técnicamente, que me corrixa Carlos e tal, fai que houbera que meter 100 composteiros, 100 unidades, por exemplo, no provincial, cousa que é imposible. Non habería espacio. Claro, hai outros recursos, que é un composteiro dinámico. Pódese compostar, pero con un composteiro dinámico. E que é iso? O composteiro dinámico é o que airea e se move, é xa un aparato que se move, que hubo un carro sobre o Zaún e tal, que hai en moitos sitios, e que é capaz a procesar pois xa moito máis volumen. Xa ten outros custes, pero se aforran. Claro, entonces, na ferrería, claro que pude habelo, incluso botamos contas. Ora, si na ferrería, nos xardíns de San Francisco, toda a zona, bota ali, teríamos que encher todo de composteiros para servilo, cousa que é bastante desproporcionada. Cal será a solución aí? A solución será un contedor marrón para botar os orgánicos e leválos á planta. A min se me dan a escoller, visto en Italia, visto en outros lados, se me dan a escoller entre un composteiro comunitario ou un contedor marrón, ou un contedor verde os que hai agora, digo, un composteiro comunitario. O sea, crea bastantes menos molestias de calquera tipo. Claro, porque van a decir, no, é que pode cheirar. Bueno, é bárbaro, non? E contedor marrón pode cheirar aínda máis. E o verde cheira máis. Claro. Claro, é un problema de tal. O sea, é un problema deste tipo. Ora, é un problema de escala. Non vas poñer un comunitario nunha finca do rural, nin vas poñer un comunitario con esa concentración. Preguntou antes César Abal. Por exemplo, dous exemplos máis. Se quere vostede fai a pregunta, pero se non traslado. Calle Rúa Benito Corval, por decir un exemplo. Poderíamos decir a Baldosa en Vila García, poderíamos poner outros exemplos similares en outras vilas e urbes da nosa provincia. En Vigo,
Cal é a solución, por exemplo, para Vigo? Se é que Vigo vencéllase o plan revitaliza. Vigo non se sumou, como non se sumou Pollo, non se sumou Mos e outros concellos porque estaban co contrato. E todos sabemos, cando estás co contrato recién colocado, o que sea, pois facerlle a máis mínima modificación pode lugar de recursos e demais. Que as cousas tamén colocalas na súa ubicación, igual que Silleda non se sumou ao principio que estaba o contrato, ahora sumouse, e outros. Vale? Entonces, nós temos unha estimación, temos feito... No, pero está con contrato novo. A ver, está con contrato novo, home, está con... A ver, claro, Mos igual, outros igual, vale. Entonces, temos unha estimación que, máis ou menos, a provincia se nos queda en, como era, 30, 40? Porcentaxe de... Sí. Sí, un 33 de individual, un 38 de comunitario e o resto para planta. Iso máis ou menos. O resto para planta. O sea, que un 33 e un 38 son un 71 e un 29 para planta. Vigo, pois, probablemente, o individual, pois igual ali, pois hai 80.000 no rural, pois igual é algo menos, igual a un 20%, o comunitario igual é un 25% e a planta o 55%. Vila García, pois a planta igual só ten que levar o 15%. Cando falan de planta, falan de Sogama? No, a planta de compostaxe. ¿Y esa planta irían los residuos de Pontevedra o de esos concellos que se han adherido al plan de revitalización? No. Sí, nos temos, eso está planificado, ¿eh? Temos una previsión de 6 plantas, ¿eh? De 6 plantas. Sí, Esto es una novedad, ¿eh? Claro. Esto es una novedad. Fíjese en la información cómo novedad. fluye aquí. Novedad. Esto es una novedad por parte del gobierno de Pontevedra, es una novedad lo que está Fala da haciendo. provincia, 6 plantas. Claro, y Pontevedra vertería solo en la planta de Canicouba. Sí. É só Pontevedra ou algún concello No, al máis? principio só Pontevedra, aparte está así. E as 5 restantes atenderían a ese 71. Que non quere dicir que se vayan facer as 5 de nova planta, porque hai algunhas privadas que están xa Sí, están das 6 que temos traballando, previstas, etcétera. das 6 que temos previstas, unha é puramente hipotética, porque é unha gran planta para Vigo, pero está calculada. As outras 5 serían, en principio, factibles. A que está máis avanzada sería a Canicouba, e o concepto que aplicamos é que se pode emplear unha instalación xa existente que simplemente se adapte a ese tipo de criterios que establece o Revitaliza, perfecto. Entón, só conseguimos unha, que collería a zona de Porriño e toda esa zona, esa área, Mos, que sería... Sí, que bueno, un industrial que xa existe, e que non vou dicir o nome por non dar publicidade, e que xa falamos con el, xa incluso temos feitos os números, e aceptaría caso de que os concellos acepten, porque claro, ten que recibir o lixo. Condicións sine qua E as non. demais son 4 máis que están previstas. Unha delas Sí, é a pero Canicouba. imos facer unha cousa, porque son casi 25 minutos que levamos falados, e seguro que vou ter que cortar e vai ser peor. Entón, prefiro gañar 30 segundos, ir a publicidade e de volta retomamos. O debate está vivo, flúe. Na pausa de publicidade, eles están, aí siguen. Imos retomalo inmediatamente. Quería facer vostede dúas precisións, César. Si, a primeira, con respecto ao volumen, digo algo que se dixo, por que non se reciclan pois os RAEs, as pilas, o que sea? É que exactamente a normativa, repito, do Estado e da Xunta, exixe que hai que ter, antes do 2020, o 50% dos residuos preparados para a reutilización ou reciclaxe. Ben, simplificamos reciclaxe. E resulta que en Pontevedra, por exemplo, na provincia de Pontevedra, máis ou menos, os 52% son bioresiduos. Vale? Non, na provincia. 52%. Contando con que hai un 15 ou un 20%, que é irrecuperable, porque son materiales mezclados, polo que sea. O sea, estamos falando de que, como moito, utópicamente, podíamos reciclar o 30, porque o 50, se non entramos, por iso hai que entrar cos orgánicos. E por iso é moito máis importante entrar cos orgánicos son maioritarios que con outras fraccións, que xa entraremos, efectivamente, é sumamente interesante, non? Esa creo que é unha aclaración que hai que facer para que se entenda, non? En segundo lugar, digo, a cuestión, digamos, do funcionamento das solucións técnicas axeitadas. Non se pode aplicar solucións que sirven, que son moi boas. Como antes falei do composteiro dinámico. Un composteiro dinámico pode procesar de orden de 800.000 toneladas ao ano, non? O sea, está... Sí, depende do tamaño. Sí, 2 toneladas diarias. 2 toneladas diarias nun composteiro comunitario non se pode. Entonces,
en Benito Corval, na Baldosa, en Vigo, en Príncipe, o que sea. Claro, é que non hai posibilidades físicas de facelo, porque sería encher a rúa, espacios libres con eso. Claro, e cal é a solución precisamente en eses casos de tanta concentración? Pois o marrón. O marrón. Claro, cada cousa ten a súa dimensión e ten máis. Evidentemente, levará despois, en canto avance o plan, levará despois a, digamos, a cuestión fiscal. Ahora, por exemplo, en casi todos os concellos, no rural cóbrase menos que no urbano. Despois habrá en función do tratamento, en función do tratamento e dos custes, porque a recollida, por exemplo, cando está moi compacto, cando hai moito que recoller en pouco espacio, é relativamente barata. Aínda que si, o levar a planta máis caro que o outro. Ora, no rural, por exemplo, a recollida é carísimo. Se se aforra a recollida, estamos aforrando, non? Plantexa vostede un tema moi interesante, sí, César. Sí, yo, sinceramente, si vais a llenar Pontevedra, el centro de Pontevedra, de composteros comunitarios, donde un vecino va a bajar sus residuos orgánicos, va a levantar la tapa, va a echar sus residuos, va a coger estructurante, va a echarse en función de los residuos un tipo de estructurante, va a venir el siguiente vecino, va a levantar, va a ver los residuos del anterior vecino. Yo, sinceramente, eso en la ciudad de Pontevedra, en el centro urbano, pues no va a funcionar. Yo, sinceramente, lo digo, no va a funcionar. Tenían ustedes el plan de la planta, para eso prefiero 1000 veces antes la planta, separación en origen. Había una señora antes ahí que para mí lo decía muy bien, que hay de reciclar, de reusar, de reutilizar, de reparar, de valorizar. La economía circular no es solo compostar, señor Mosquera, es todo. La economía circular es todo. Ustedes hablan de la Unión Europea, pero la Unión Europea no dice nada de compostar. Dice el 10% de residuos menos en el 2020 y el 50% de reciclaje. No dice nada específicamente de compostar. Eso es una apuesta política de ustedes. No es técnica, es política, y se lo dice el alcalde Lores. Y esa apuesta política les va a salir mal. Y nosotros lo tenemos que decir y se lo estamos diciendo continuamente. Eu casi me alegro desa planta, porque cando foi o da Canicó montaron un follón contra os terrible. Daquela estaban contra a planta, están a favor. Bueno, isto é maravilloso. Cada día escoitamos unha cousa. La planta, cada día escoitamos unha cosa. Usted dijo que la planta iba a ser de 70.000 toneladas. Luego dijo de 20.000, de 30.000, de 5.000. Es usted el que va cambiando de versión. Hai 2 anos aproximadamente que firmouse o contrato de aluguer. Está parado. Que está a pasar con ese asunto? No, está pasando algo bastante sinxelo, que leva o seu tempo. Vamos a ver, a planta de compost que está en estes momentos en Cerceda, que está a punto de acabarse, estaba prevista no 2010. Estamos no 2018 e nesta se a acabar, vale? Entonces, por que nos apuramos cos terreos? Esperemos que non pase iso co Hospital de Montecelo, Agardemos que non, pero por que sucede isto? Creo que a historia está aí. Nos no ano 2014 chegamos a un compromiso coa Diputación de que nos aportábamos terreos para facer unha planta conxunta na que como moitos tratábamos de Pontevedra e outro tanto. Vale. Botamos a andar o proceso e resulta que despois se desmarcou a Diputación naquele momento co señor Louzán. Nós non paramos o proceso, sería unha auténtica volta para diante, volta para atrás, máxime cando andaba o PP, nese caso tamén o PSOE, correteando por aí. En contra de la Diputación de Pontevedra, exactamente. Nos demarcamos nosotros primero, porque aprendimos de lo que pasó en Estezaz con la empacadora, porque aprendimos que los pontevedreses no querían traer los residuos aquí. Ustedes iban a hacer una planta donde iban a venir 20 y pico, 30 y pico concellos de la provincia a traer sus residuos a Pontevedra. Entonces, y de último vino la planta de Canicova. Eso es lo que pasó, señor Mosquera. É que estades profundamente equivocados, hombre, mira. Pero se cada día cando foi a da empacadora, paralelamente estabas tramitando a planta de compostaxe do Morrazo. E non tuvo ningún problema, é que a xente está a favor do compost, que creestes que perdestes a alcaldía, contaron os abuelos que perderes a alcaldía de Pontevedra, por culpa do de Vilabó, é falso, pero bueno, seguir con esa lideira que cada un ten. Hablaba usted antes de Benito Corval, hablaba usted antes de la reunión de Benito Corval, no me lo contó ningún abuelo, lo viví yo, usted antes contó una mentira, porque ¿sabe lo que dijo usted a los comerciantes de Benito Corval, no, de la avenida de Vigo, en aquella famosa reunión de las Baixas? Dijo que iba a ser de entrada la avenida de Vigo. Dijo que iba a ser de entrada. Bueno, ¿verdad, señor Mosquera? Por eso usted, no es cierto. Por eso usted. No se me vayan por la reforma urbana. Estamos no composible. Está vencellado, sí, entendo. Pero, vamos a ver, o asunto é que nós non íamos parar iso, porque supoñía un proceso que xa sacáramos a licitación, que hubo que nos interesara ademais, e que sabendo que podía tardar un pouco máis, porque sabemos que iba a tardar un pouco máis, pois seguimos adiante. Nada máis. Ora, cando se fará? No 2020, 2021, 2018, 2018 xa non, pero
bueno, pois cando se faga. Xa digo, seguro que vai tardar menos do que tardou o Sogama. Estas cousas levan o seu E tempo. ese dinero, que é de todos os pontevedreses, señor Ese Mosquera? dinero vai para os comuneiros da Canicouba, que seguro que una vai facer solución. un uso espléndido. Canto estamos a pagar por iso? 20.000 euros. 20.000 euros anuais. Sí, por 20 hectáreas. 25.000. O sea que podemos facer ali o que queiramos, estamos facendo investigación na universidade, pódense facer moitas cousas. 25.000 euros al año, cuando se podía haber hecho un contrato de reserva, que es lo que se hace siempre en cualquier compraventa, no empiezas a pagar por algo que no usas. Pues esto es lo que está haciendo el Gobierno de Pontevedra. Y no, acaba de decir, no sabes si en el 18, 19, 20, estamos tirando el dinero de Pontevedra. Tienen ustedes las ideas clarísimas, me queda a mí todo clarísimo. Moito claro. Esto es implantación. Falaron vostedes, hai un momento de unha cuestión de prezos. Pregunto, o compost, a utilización do compost, sexa individual, sexa comunitario, certamente vai abaratar ou non o recibo que paga, a factura que paga cada concello, sí, é unha pregunta aberta para todos, e a que pagamos cada un de nós. Fíjese. Religiosamente en el bimensual ou en el mensual ca agua, por exemplo. Cuido la palabra porque aproveitando que está aquí o técnico, o gurú Carlos, houve unha reunión... Vaille quedar, Vaille quedar. Houve unha reunión con Mozambique. Houve unha reunión con todos os grupos políticos. Houve unha reunión con todos os grupos políticos, nos que os tres un informe, un bo informe, no que nese informe se dicía que nos primeiros anos do compostarse o recibo iba a se incrementar. Que había que alcanzar, a partir do 30% do residuo orgánico, que había que alcanzar a cota do 50% para que se abaratase. Isto, nós o sabemos, pero isto é o que o goberno de Pontevedra ten que dicir aos veciños de Pontevedra, que nas primeiras fases vai costar máis cartos, señor Mosquera. Isto primeiro hai que explicar aos veciños de Pontevedra. Aos veciños de Pontevedra e dos outros concellos onde están a hai que ser aplicarse transparente os contenedores. É así ou non, señor vicepresidente da Deputación de Pontevedra? Sí, vamos a ver, é que volvemos ao mismo. O que decía ali non era que os primeiros anos, decía primeiras porcentaxes, vale? E nestes momentos xa está metendo cartos. Por certo, con críticas ácidas do PP, que se gastamos moito na compostaxe, na Diputación, e non sei cantas cousas, esas hemerotecas. Ben, entonces, prácticamente, digamos, que ese sobrecuste inicial, que despois vai supoñer que vai a ser máis barato, está en gran parte xa feito. En Pontevedra, e máis en outros concellos. Chámese Vilaboa, chámese... Vilaboa, que probablemente é dos máis avanzados, non? Bueno, As Neves... Dos máis desenrolados. Bueno, porque é máis pequeno. Compostaxe, moito compostaxe individual. É apostar, é moito comunitario. Fíjese na contradición, estamos enviando máis residuos que nunca Sogama. E dalle. Fíjense, non? Es que isto é importante. Eu despois quixera... Si, non, está aberto. Pero unha cousa de orde. Quédanos 15 minutos, o sea que intervención breves, porque senón... Si pode ser moi brevemente. Evidentemente, a xente que vai, o sea, que intentan coaccionar os PP que non vayan, pero que van a compostar, porque a xente moito máis sensata que isto, pois resulta que o que vai a tal e a compostar despois vai duplicado a Sogama. É unha cousa inintelixible, é un misterio, habrá que chamar a este Jiménez del Oso para que se entere. Porque si é que vive. Bueno, quen sea, o fillo, o sobrinho, eses que andan todos por aí. Porque resulta que hai unha serie de xente, hai miles, centos, miles de toneladas que van aos composteiros e despois resulta que a Sogama vai moito máis. E segunda cuestión. A premisa do ahorro se cumpre. Segunda cuestión. No, o destino do compost. Si nós tuveramos neste momento en Pontevedra, en Vilaboa, en Caldas, en Redondela, ademais, 10 veces máis compost do que temos hoxe, empregaríase voaría todo. Porque está marchando, pues, mire, antes dixeron... Horta urbana, estoy de acuerdo. Pero cando non se horta urbana, non todo pode ser hortas urbanas. Temos peticións de produtores de kiwi, produtores de viño, produtores non sei que di, compramos ou denos toda a colleita, o que teñan 1000 toneladas. Deixemos que fale un momento o gurú do plan revitalizar. Sí, pero volvería un chisco para atrás. Sí, venga. A ver, digamos, números reales, non? Por cada 3 euros que paga un concello e, polo tanto, repercute aos ciudadanos de lixo, 2 son de recollida, contenerización, camiones, etc., e un de tratamento, en este caso Sogama, non? Entonces, o análisis que fixemos nós, que é un análisis de tipo estratégico, é se podes evitar eses 2 euros, porque o tratamento algo hai que facer, sea Sogama ou sea outra cousa, eso está claro. Sí, recollida, contenerización e tal. Se podes evitar eso, se podes abordar e evitar eso, colleches cun esforzo menor a parte do león. 2 de cada 3. Ese é o análisis, digamos, económico e estratégico que fixemos nós, eu, para ser exactos. Entonces, en certas áreas, que todo rural, todo periurbano e toda a zona urbana non densa,
Iso é factible, gracias a compostaxe comunitario individual. Por qué? Porque eso non precisa que vaya ningún camión a recollelo, porque se trata ali. Claro. O sea, o transportador, no individual non hai transportador, prevención senso estricto, e no comunitario estamos en unha discusión importante, tanto no Ministerio como na Xunta como en Bruselas, respecto a si eso é reciclaxe ou prevención. No sentido de prevención se entende cando non chega a ser residuo. Residuo se entende aquilo de que ti te desbotas e o entregas a alguén e entonces pasa a reciclaxe ou a incineración ou o que sea. Entón, no individual prácticamente hai unha anuencia mundial, pero digamos aquí europea, en que eso é prevención, non é reciclaxe. E de feito pasa a un eslabón superior de jerarquía. Na compostaxe comunitaria, como o cidadano ten que coller o seu lixo e leválo ao compostador, a discusión é se iso é xa reciclaxe ou é prevención. Nos defendemos que é prevención e estamos defendendo eso nos organismos oficiales. Nos traemos de profesores aquí, a xente da Xunta, Antonte estuvo a subdirectora xeral da Xunta, a que leva toda a parte de legislación ambiental no Ministerio, Sainz, os gurús, eso sí que son gurús, os de Bruselas, etcétera, etcétera. Entón, digamos, eso é un análisis objetivo e obxectivable, quero dicir, calquera político, o sea, de un lado ou do outro, se dice isto yo fago eu millor e máis barato, dirá que sí, non? Despois, se hai que recollelo, xa estás perdido, no sentido que ese factor non o podes abordar. E non só estás perdido, sino que será máis caro. Por qué? Porque o que preconizas é que se recolla selectivamente, tens que facer varias recollidas en lugar de unha sola recollida. O rollo de que sale máis caro, que eso está explicado, eu creo que está explicado sobradamente, vamos, por lo menos eu expliquei a diestra e siniestra, e eu personalmente nos demais concellos. En Pontevedra o expliquei nos demais. É unha consecuencia natural do desenvolvemento do plan. O plan que preconiza, que a clave é retirar o orgánico, porque o orgánico que crea problemas. En que sentido? Que o corruptible. Ao ser corruptible é o que dá cheiros, o que dá tal, si non se trata, se entende, e entonces, si o retiras de aí, o tratas, sea do xeito que sea, o demais queda a liberdade ou ao cálculo de regular caudal e fluxo, o sea, caudal e volumen. Quere decir que un envase-embalaxe, si está libre de orgánico, pode ter un tempo de recollida moi longo. Nós estamos calculando cada 5 semanas, aproximadamente. Que implica eso? Pues implica unha cuestión de cálculo logístico, que volumen de contenedorización debo ter para que poda estar aí tranquilamente hasta que veña o camión e recolla. Son cálculos elementales, digamos, en cálculo de industria, non? E outra cousa, como convivirán os actuales contenedores? Entendemos que terán que ser eliminados os verdes, non? Supoño. Na meirande parte. Na meirande parte. Vale. E como vai ser? Convivirán co amarelo, o verde, outro verde, quero decir, o do vidro. Queda o outro, o de cartón, non? O que de metal, ou en outros sitios é de azul, cor azul. Esas illas de contenedores van a seguir existindo, van a convivir. Como se vai, digamos, a articular todo iso? Inevitablemente sería unha regresión volver atrás. Todo o que se recolla separadamente, porque non é moi facilmente separable en planta, é máis barato, sería unha regresión. Iso está claro. Ora, outra cousa son certos matices, como se pode recoller aceites, pilas, RAEs, etc. Non, se entraría en outro mundo. Iso inevitablemente. O que estamos falando é de que máis da mitad dos residuos son susceptíveis de donde se poida tratar in situ, kilómetro cero. Iso é o que se está falando. Co cual, a ver, eu estuve lendo a semana pasada un informe do Banco Mundial sobre o tratamento de residuos dentro do OCDE e dentro dos rangos cal era o procedimento máis barato de tratamento? A compostaxe. Despois hai que traducilo en números, son grandes estadísticas. Estadísticas Estados Unidos, Canadá, Suecia, Noruega, mas todo o OCDE. É o máis barato. Por qué? Sobre todo compostaxe in situ. Por qué? Porque, o que dicía antes Carlos, te aforras a recollida, que é o máis caro, non? E o tratamento, pois
pois ten os seus custes, evidentemente, pero será máis barato agora outro, está claro que habrá que telo. Ora, en que forma, en que tamaño? Iso, digamos que non vai ser vamos, é unha cuestión, bueno, pois que habrá que ir desenvolvendo, pero que... Eu quería decir... Non é máis adiante. Quer dizer, o verde... Preguntaba por o contenedor verde, facíamos... No, claro, eu quería pero a ver, vou entrar no matido verde, Lesan todas as cousas que aclaradas todas e monopolizar o debate. O matido verde, por que fixen así? Porque o verde se cadra queda para a fracción resto, seca. Ben, se cadra por qué? Porque é unha cuestión de técnica de si se valora que manter ese tipo vai identificar que a población o identifica co resto misturado como ahora, e polo tanto vai a botar todo, é igual, entonces vale a pena cambiar o color... Pero nestas alturas non pode haber esas dudas, señor Mosquera. Con cos cartos que levamos investidos, 5 millóns... Podo poñer un exemplo para que se entenda o que está a decir vostede? Penso que pode ir por aí, porque ademais escoitei algo así do gurú de Carlos Pérez. Pode ser que o contenedor marrón ou o composteiro comunitario vaya o que residuo, lixo, digamos, orgánico, restos de comida, de peixe, de carne, en fin, esas cousas son tan evidentes. E o contenedor verde vaya, por exemplo, os cueiros dos bebés e dos maiores, que é un problema severísimo, teño entendido, de eliminación. Sí, o problema dos cueiros quizás é o problema máis irresoluble. No caso outro está claro, temos claro, No, eu sei que ti si... bueno. Pero é extraordinario. Se o di Carlos, ten razón. Se o digo eu, é unha improvisación. Van a pasarlo vostedes pasado mañán no pleno do Concello de Barra. Pero é un profesional, fala de caso. Eu quería dicir unha cousa. O que acaba de dicir fai un pouco o concelleiro César, o xesto de ir ao composteiro, levantar a tapa, xa estamos facendo todos os días en todos, no verde, ou pisamos ou levantamos tapa, ou senón as persoas, digamos, con discapacidade... Supoño que César está a plantexalo desde o punto de vista de que tes que ter un compromiso, digamos, individual de levar lixo orgánico... Non o mesmo estruturante, aquí nos o pode explicar Carlos, se botas mondas de laranxa, que se botas ovos, hai que ter máis estruturante, menos estruturante, máis pezas de madeira... Está claro, está claro. Sí, así, hai máis madeira, menos madeira, bótase máis ou menos. Eu quería acabar antes o que empecé antes pero porque... brevemente, por favor, que ainda queda un par de asuntos máis. O sea, a clave estratégica está que mentras hai orgánico no contenedor resto, que o resto imposible que desaparezca nunca, porque hai un resto recalcitrante que ten que existir e tes que recoller, pois mentras hai unha proporción grande de orgánico, a frecuencia de recollida ten que ser alta. Hasta que ti detraigas todo ese orgánico ou un porcentaxe que nos ciframos nun 70% dese orgánico e entonces podes variar a frecuencia. Que importancia ten isto? Esta. Por qué? Porque o custe das recollidas está relacionado coa frecuencia das recollidas. Se ti tes que ir a recoller cada 6 semanas, é distinto que ir a recoller 3 veces a semana. Entonces, por eso, nas gráficos que eu creo que os presentei no Concello, son os gráficos bastante definidos, como hasta o 30% non só nos baixa o coste, sino que nos sube, no 50% estamos aí, e depende de que escenarios, porque aí, como son elementos de cálculo por ecuación, varía un máis menos 5%, non? Bueno, estás facendo moita referencia a esa reunión, ti sabes que nós solicitamos unha segunda reunión, e non a tivemos, non é por cuestión túa, é por cuestión política. Bueno, eso sempre se pode solventar, quero dicir, bueno. Pois diso é en pleno, incluso, non sei. Nos, os cálculos temos ben feitos no sentido, na óptica nosa, despois se ven outro gurú que ten unha óptica diferente, podemos rebatir. Unha pregunta... No, solamente eu quería acabar. E a clave está en que, mentras non acades ese nivel, que é un punto crítico, non te queda máis remedio que manter o que tes e implementar o que queres cambiar. E deben coexistir durante un tempo, e esa coexistencia implica coste. Ese é o problema. Ese é o problema, pero é un problema de tránsito. Se non hai un composteiro comunitario e hai que acudir á figura do contenedor marrón, haberá que realizar tamén recollida con camión? Sí. E con que frecuencia? Coa mesma que estamos a ver o camión do lixo... A de orgánica con alta frecuencia, porque si non estás perdido. Con alta frecuencia quere decir un mínimo de 2 semanas. E iso non entra en contradicción coa cuestión do prezo? Sí, claro, lógicamente, sí. Intrínsecamente en contradicción, sin duda. Pero é o que dixen antes, que si a recollida intensiva, o sea, cada día, cada 2 días, o sea, aquí, por exemplo, estamos a diaria, por Europa diante andan unha cada 12 semanas. En unha zona moi densa,
digamos que a recollida, en certo modo, é cara, pero a barata porque se recolle moito en pouco tempo. Non é o mismo que recolles fora. Mas iso está todo bastante De acordo. equilibrado. 4 minutos para rematar. Quería volver un momento a cuestión política. Haberá pleno na Corporación Municipal de Pontevedra pasado mañá. Vostede anunciou que van a requerir que o alcalde dé a explicacións, entre outras cousas, que se comprometa a recibir a estes veciños de Eduardo Pondal que están a recoller firmas e piden unha negociación ou renegociación da colocación dos composteiros. Creen vostedes que isto vaise expandir a outras partes, Campolongo, outros barrios da cidade de Pontevedra? Estáse expandindo pola negación a cerrazón do BNG de non reunirse cos veciños. En Monteporreiro non foran a reunirse con eles. En Eduardo Pondal hai insisto, unha chica que explicaba ben o concepto que eles teñen desa asociación, eu non digo, non quero dicir máis, pero onde o maior número de veciños non se enterou dos composteiros. Protestaron por un, ora protestas por unha taza, toma dúas, ora teñen outro compostero máis. Esa xente está simplemente, ahora mesmo está pedindo que se lle reciba, que se lles dé explicacións, e ninguén vai, ninguén vai. Isto está pasando en Pontevedra. Por lo tanto, nós vamos a interpelar o alcalde no vindeiro pleno para que fale diante dos veciños o que el queira falar. Non ten máis objetivo agora mesmo que isto. Eu quero sair ao paso dos comentarios do BNG, que sempre está dicindo está o PP detrás, recurren argumentos de fai 20 anos para justificar todo o tema do compost, como estiveron en contra da patronización, estamos en contra de todo, é radicalmente mentira. Ojalá fora verdade, fíxese, ojalá fora verdade, que o PP estivera detrás dos veciños de Mollabao, que o PP estivera detrás dos veciños de Lepanto, de Capolongo Sur, das parroquias do rural, ojalá fora verdade, teníamos maioría absoluta. Vostedes non se queren enterar de que están facendo mal, que leman 20 anos, que a todo o mundo lle pasa a soberbia e as maneiras de gobernar. Señor Loureiro? Nada, eu volver a repetir, é dicir, nós creemos no proxecto, si é certo que necesitamos e demandamos máis información por parte de todas as asociacións de veciños, para adiante co proxecto sin ningún problema. Estamos ante un asunto no que está a xogarse moito políticamente tanto o BNG como proxecto Estrela, o plan Estrela deste mandato, e temos eleccións o ano que ven, e polo tanto está a petar en él, a golpear en él, a bater en él, quería decir, o Partido Popular, porque ve a posibilidade, albisca a posibilidade de desgastar o Bloque Nacionalista Galego. Fago unha pregunta en clave política ambos os dous. Eu dou unha solución moi sinxela, que comecen por o compostaxe individual, que fan as cousas ben, vayan compostando individualmente polo rural, e unha vez que a xente empece a se acostumar no rural, comece polo urbano. No rural teren adquiridos 6.000 composteros individuais. Xa colocamos pagados polo Concello hai de 7 anos ou 6. Pero, Mosquera, os 6.000 composteros individuais non os habéis instalado en Pontevedra. Non me digas iso aquí. Como que non? Non. Pero se estuveron repartindo nas parroquias composteiros polo Concello. Houve un reparto de fai uns anos. Claro. Hai uns anos, eu digo os últimos. Contesten a miña pregunta. Señor Abal, cree vostede que hai posibilidades de que o Partido Popular poida desgastar o Bloque Nacionalista Galego con este asunto? Isto sempre depende de quen goberna. Se o que goberna fai mal, a xente xirará e mirará ao resto dos partidos. E nós aí vamos a estar, desde logo. O Bloque Nacionalista Galego está a xogarse moito con este plan Estrela de cara ás próximas eleccións municipais. E fago a pregunta en doble clave, porque vostede, ademais, é vicepresidente dun goberno de coalición na Deputación de Pontevedra. Vamos a ver, nos moi dificilmente facemos as contas, e todo o mundo sabe, non? En todos os anos e demais, fomos facendo cousas que en principio parece que eran moi conflictivas. Nos dixemos, e quero reivindicalo, porque nestes momentos en que parece que na política vale todo, dicir un día unha cousa, outro día o contrario, ademais, nos comprometemos a seguir por esta senda, verdad? Da compostaxe. Foi a nosa promesa electoral. E vamos a cumplila. Vamos a cumplila. Vale? Coste lo que coste. Claro, non, exactamente, ese é o asunto. Coste o que coste, entón andamos para diante para atrás. Mire, eu de recibir, é que non podo dar nomes, porque son moito máis serio que iso. Pero unha persoa que máis exerce de portavoz de Eduardo Pondal en contra desa ubicación, só ten presentada antes a solicitude de que se cloque. Vale? Ben, entón, bueno, isto como se entende? Como se entende? Amigo,
corazoncito e a ideología. Claro, entonces estades traballando, estades fura como unha toupa. Sí, hombre, sí. Bueno, Ya a la estamos vos. Claro, los a la vos. Los señuelos de señor Mosquera. Ahora, O debate pode continuar, non teño problema, mentras nos deixen aquí o personal do Auditorio do Pazo da Cultura continuamos. Moitísimas grazas, Carlos, agardo que non te aburrirás moito. No, pasino moi ben. Seguro. Juan Manuel Loureiro, moitas grazas. César Abal, moitísimas grazas. César Mosquera, moitísimas grazas. A todos vostedes pola súa atención aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas. Ata a semana que ven. Boas noites.